especialización científica no eido do solos e auga, é onde me movín sempre, non? Porque estudiei precisamente, a miña tese era a auga nos solos de Galicia, entonces como consecuencia de eso, dei quizáis a miña formación un pouco ampla nese aspecto. Por outra parte, efectivamente, desde meus anos de estudante, de primeiro de profesor novo, sempre estivemos preocupados por divulgar, non? Que creamos revistas, intentamos, pois, eso, a Braña, que foi unha revista pioneira nos anos 70, non? Da escrita científica en galego, pois a puxéramos en marcha desde a Sociedade Galega de Historia Natural. E quizáis unha das cousas das que me sinto máis orgulloso, non? É que cando me incorporei ao Consello da Cultura Galega, conseguín convencer a todo aquel enorme panel de persoeiros galegos que a ciencia tamén é cultura. Que a ciencia tamén é cultura e que se vamos a falar de cultura galega, hai que lle dedicar un apartado, hai que dedicar unha sección á ciencia. Eso, digamos que o conseguín aí xa nos anos 80, non? Cando se creou o Consello da Cultura Galega, e desde aquela con dificultades, porque teóricamente é fácil decilo, pero na práctica non é tan doado poñelo a funcionar, intentamos dar unha visión da ciencia que non sexa só a dos especialistas, senón que sexa unha visión máis ampla, unha visión, vamos a chamarlle máis cultural, porque podíamos falar do que se pode entender por cultura científica, pero vamos, non este é o caso, non? Pero bueno, dentro da cultura científica é moi importante saber que a ciencia debe ter unha proxección de cara á sociedade, non? Saber que o que estamos a facer nos laboratorios ten que sair deles, temos que comunicar, temos que saber buscar as palabras, os medios para, non digo simplificar, pero saber presentar a ciencia á sociedade. Evidentemente, sempre hai unha perda de información, eso é claro, non se pode transmitir todo o feito científico en un proceso vulgarizador sin unha perda de información. Hai que saber cal é a información que podemos perder sin que aquelo se deturpe, non? Entón, todo eso é realmente un mundo apasionante, un mundo que de alguma maneira teño unha certa experiencia. Dentro dele encaixa este proxecto de Paco Sónara, que evidentemente, se el di que está contento con a miña participación, eu tamén estou moi, moi contento de poder estar neste proxecto, porque é un proxecto que está creado con moita ilusión, con moitísima ilusión, con moito esforzo, que está chegando a moitos puntos, que en algúns aspectos é un modelo exportable. Temos poucas cousas exportables en Galicia, pero esta é unha das que son exportables. De feito, está exportándose xa a algún outros países, a algún outros autonomías. E, polo tanto, poder estar participando neste proxecto para min é unha enorme satisfacción porque encaixa dentro desa visión que entendo eu que debe ser a ciencia, que debe ser o compromiso do científico, non? Polo tanto, non quero xa dilatar máis porque o importante é entrar no tema que me trae aquí. O tema que me trae aquí é poder falar, poder comunicarvos algunhas ideas, algúns problemas que están moi vencellados a ese tema tan de actualidade, tan dos xornais, como é o do cambio climático. Entón, o que imos facer é unha primeira parte pequeniña, onde vou falar un pouco dos métodos. Aquí, eu me gustaría máis dialogar desde o principio, non? Pero creo que hai algunhas cuestións previas que hai que formular, que hai que poñelas enriba da mesa, para poder despois dialogar ou preguntar ou discutir con máis coñecemento de causa e con aspectos concretos moi particulares. Entón, o primeiro que me interesa a min sinalar é que cales son os métodos cos que temos que traballar para falar do cambio climático. Entón, os métodos cos que temos que traballar, temos dous tipos de métodos. Uns que traballan cara atrás, é dicir, cara á historia, que nos interesa a nos coñecer en relación co clima, e os métodos que miran cara adiante, dicir, cara a predición do clima. E por qué? Porque realmente o clima é algo continuo, non? Que ven desde moi atrás, desde millóns de anos, chega nos os días e se vai a proxectar no futuro, nese continuo. Pero para poder traballar de cara ao futuro, para poder construir os modelos que nos van a fazer a predición de cara ao futuro, temos que probalos, e normalmente a prova que facemos deses modelos é cara atrás. É a información que temos, é a información do que está pasado, do que pasou, non? E, polo tanto, temos que ter tamén moi clara cales foron a historia do noso clima. Entón, por iso, hai un conxunto de métodos que son estes que están aquí recollidos, quizáis os máis complexos desde o punto de vista experimental, os máis variados tamén, que nos dan unha información de como é ou como foi a historia do clima. Entón, hai un primeiro conxunto de métodos, que son os que están recollidos nesta cor negra, que son os chamados métodos de referencia. Son os métodos aos que se fai o maior caso, non? Con os que temos que comparar todos os elementos que vamos a poñer en marcha, que son as medidas instrumentais.
as medidas instrumentais de temperatura e as medidas instrumentais de precipitación. A proxección no tempo, é dicir, cantos anos levamos con medidas de termometría e con medidas de pluviometría? Pois, con unha certa garantía, é dicir, que teñan unha seguridade nos datos, pois levamos cento e pico de anos, desde a mitade do século XVIII, e cando empezaron a facerse medidas en redes xa ben establecidas, coordinadas de observacións meteorolóxicas. Non? Entón, por tanto, temos 150 anos, máis ou menos, non? Si redondeando, de información clara, precisa, de carácter instrumental. Evidentemente, se facemos un pouco de historia, atopámonos que no século V os chinos tiñan xa pluviómetros, en Venecia no século XVI e XVII había termómetros, fin, este tipo de cousas que son curiosidades científicas, pero que é realmente unha rede establecida de referencia empezou na segunda mitad do século XIX. Ao lado destes métodos instrumentais de referencia, temos xa agora todo un conxunto de métodos que normalmente se coñece co nome de proxy. Métodos proxy, porque dan unha información xa non exacta, unha información, vamos chamar, aproximada, de como foi a temperatura. Son métodos, en certa maneira, indirectos, a temperatura e a precipitación, sobre todo, non? E aquí temos, por exemplo, os documentos, os datos históricos, que son documentos que atopamos nos arquivos, por exemplo, series de algúns mosteiros de cando comezou, por exemplo, a vindima, non? Series que son a mellor de 300 anos ou máis, non? Que nos recollen ali cando comezou a vindima, entón nos pode dar unha idea de como foi cambiando o tempo en función de ese dato. Ben, hai todo un conxunto, é toda unha liña de traballo de exploración destes documentos históricos. No tempo, como moito, pois evidentemente son mil anos como máximo, non? Non chegan, serían centos de anos normalmente o que nos poden dar de información os documentos históricos. Máis ou menos da mesma profundidade no tempo, quizáis algo máis, son os rexistros na madeira, é dicir, os aneis dos árbores. Os aneis dos árbores tamén nos permiten a nos recoller a información do que foi o clima, sobre todo cando temos árbores moi vellos, non? Árbores, por exemplo, as secuoias, non? Que algunhas delas poden ter máis de mil anos, pois neses mil anos que temos ali acumulados de madeira, pois tamén temos recollida información sobre como foi o tempo. Aquí en Galicia, os datos máis antigos que hai son de 300, 400 anos, 500, en algún caso excepcional, pero de antigüedade en relación pois, con carballos, outros de moitísima antigüedade que se puderon aproveitar para estes estudos. Despois tamén son moi importantes as zonas onde se deposita sedimentos, como poden ser as lagoas, os humedais, en eses sitios onde se depositan sedimentos se poden depositar ao tempo unha serie de elementos permanentes dos seres vivos. Por exemplo, os caparazóns das diatomeas, que son de sílice e aguantan moito, non? Pois se acumulan ali nestes sedimentos, os graos de pole, que tamén teñen unha capacidade de resistencia no tempo de miles, de milleiros de anos, tamén se acumulan ali. E en función do seu análisis, pues, tamén podemos deducir cal foi o hábitat climatolóxico que permitiu a vida de determinadas especies. E con isto xa nos prometemos máis no tempo, 10.000 anos, 100.000 anos incluso podemos chegar, na proxección cara atrás do que pode ser o clima. Despois temos os isótopos concretamente o do oxíxeno é dos máis importantes, e despois as formas glaciares, etc. Entón, aquí temos, como podedes ver, un conxunto de métodos que nos dan unha información do que pode ser a historia do clima, uns máis seguros, outros menos seguros, pero en calquera caso, a partir de aí, nós podemos chegar a coñecer ou imaginar como foi o noso clima, pois desde hai 1 millón, 2 millóns, 5 millóns de anos, ás veces, non? Pero antes de presentar algunhas cousas moi breves, non, sobre estes métodos, me interesa deter un momento no que son as medidas de referencia. As medidas de referencia que son as medidas instrumentais. Porque, evidentemente, parece que se temos un observatorio, aquí non sei se en Lamas da Vada hai un observatorio, pero se houbera, teríamos aquí un observatorio que nos estaría dando información sobre temperaturas e precipitacións, pero non chega moitas veces con ter un observatorio, non? Aí montado, que houve unha subvención para ele e ali se quedou. Os datos instrumentais poden estar sometidos a unha multitude enorme de erros. Por suposto, a calibración dos instrumentos, algo que parece que é algo superado, non? Algo que pertenece a outras épocas, pois diría que neste momento é un dos problemas graves que temos. Por qué? Porque agora todas as estacións son automáticas, non? A imensa maioría son estacións automáticas. Hai unha tendencia, polo tanto, a forrar en persoal, non? Que se compra un aparato, se compra un aparato que vai dar números solamente, e a realidade, a miña experiencia, polo menos, é que todas as estacións automáticas precisan, como mínimo,
eu que sei, como mínimo unha visita semanal, para ver que aquilo todo está funcionando, que non hai cousas raras, ¿no? Que poden estar ali perturbando. Eu por poñervos un exemplo, ¿no? Unha medida que teñamos aquí de caudal, ¿no? Na perto de Santiago, comezou a dar datos raros. E que era o que pasaba? Pois simplemente que no sensor de caudal se puxera unha tela de araña, unha tela de araña que se montou ali, e aquilo empezou a dar datos extraños, ¿no? Se aquilo deixáramos seguir aquilo sin unha visita, aqueles datos non nos servían para nada. Por lo tanto, os datos instrumentais requiren unha calibración máis ou menos permanente, cousa que, repito, na actualidade é un problema serio, máis que nada polo aforro, ¿no? que hai esa tendencia que hai nas administracións a aforrar en persoal, pero que realmente é algo que está aí, e que hai que ter en conta sempre cando temos uns datos diante. Aquilo está ben calibrado, aquilo funcionou ben, etc. etc. A instalación dos instrumentos. Non é o mesmo poñer un pluviómetro separado, como din as normas de observación de meteoroloxía, pois a unha distancia doble do que é a altura do pluviómetro de calquer obstáculo, que ter un árbore, que ter unha casa, como ocurre moitísimas veces, non? Podo dicir que o observatorio máis antigo que temos na universidade, o observatorio astronómico, está afectado polos árbores que ten no seu arredor, non? Está afectado. Se aplicamos a norma, vamos chamar internacional, vemos que aquilo en principio non debería estar ali, pero, bueno, por cuestión de tipo histórico, de permanencia, está. Por lo tanto, a instalación dos instrumentos tamén é importante, os problemas de contorno tamén, que a estación onde se mete o observatorio sexa representativa do contorno, porque, en teoría, cando nos creamos unha rede de observacións, o que estamos aí intentando facer unha radiografía do territorio, é que moitas veces a realidade é que, sobre todo nos primeiros tempos das redes meteorolóxicas, por menos en España, aproveitábase a boa vontade dos mestres. Eran, quizáis, os mestres, a rede, vamos a chamarlle, máis abundante que había de estacións meteorolóxicas. Entón, non donde tiñamos que poñer o observatorio, sino onde atopábamos un mestre de boa vontade que iba a estar disposto todos os días a facer as medidas, ¿no? E, polo tanto, tamén, a representatividade, que o observatorio estea no sitio axeitado para que aquilo teña unha información, tamén é moi importante. Bueno, despois os datos estatísticos, xa non me vou meter neles, non? Como hai que tratar estes datos, etc. etc. Isto é moi importante porque en relación co cambio climático, por exemplo, podo poñer un exemplo xa moi concreto, podemos, por exemplo, estar con unha serie, podemos estar atopando un crecimento da temperatura. Vemos, aquí está medrando a temperatura, podemos dizer, bueno, pues efectivamente, aquí estamos detectando o efecto do cambio climático, e o que realmente está ocurrindo é o que, por exemplo, pasou na Coruña, pasou moitísimos observatorios, que nun principio estaban nunha zona aberta, unha zona de árbores, pouco despois aquilo empezou a urbanizarse, empezou a envolverse en cemento, máis ou menos, e o cemento ten un efecto de quentamento do clima. Non vamos entrar agora cales son as razóns, pero vamos, intuitivamente xa podedes imaginar que a temperatura medida sobre cemento é sempre máis 1 ou 2 grados máis quente que se o observatorio temos sobre erro. Por tanto, este proceso de medra, de crecimento da poboación ao redor dun observatorio, que é algo moi normal no crecimento do observatorio, pode nos dar un efecto, vamos chamarlle imaginario, de incremento da temperatura que non é consecuencia do cambio climático. Simplemente é consecuencia da variación do contorno, non? Por lo tanto, estas cuestións de instalación, estas cuestións de análise de como está instalado o observatorio son fundamentais para que o dato que teñamos sexe un dato de validez, sexe un dato que nos permita a nos poder chegar a conclusións boas. Podo vos adiantar que, eu creo que foi este ano, me parece, se presentou, eu creo que a información mellor que hai neste momento a nivel mundial, un proxecto norteamericano, 35.000 estacións de todo o mundo, analizadas, depuradas por todos estes procedimentos, e a partir de eses 35.000 datos que recollidos por todo o mundo, temos realmente, podemos ter unha imaxe bastante segura de como foi a evolución do clima mentre se estivo medindo con instrumentos, termómetros e pluviómetros, ¿no? Por lo tanto, hoxe, vamos, hai anos tamén xa disponíamos de observacións de 8.000, 9.000 estacións por todo o mundo, que tampouco é ninguna tontería, ¿no? Este ano disponíamos xa, digamos, da rede, o conxunto de datos máis seguros, máis indiscutibles, depurados, por lo tanto, con estes criterios. Ben, vamos a darlle tamén un repaso rápido aos datos proxy.
Os datos proxy, un dos máis recoñecidos, pasando xa por alto dos documentos, para que non perder moito tempo, é o dos aneles das árbores. As aneles das árbores, como sabedes, son consecuencia do crecimento primaveral, basicamente, vamos, da diferencia de crecimento que hai entre primavera e inverno. Non? En inverno non crece, ou crece moi pouco a madeira, en primavera e en verán pois crece moito máis, entón a densidade da madeira é moito máis pequena no momento do crecimento que no momento en que non crece. Non? Entón, esa densidade fai que a color sexe distinta. Non? Normalmente é máis clara a color no momento do crecimento que no momento, vamos chamarlle da parada ou del ralentizamento invernal. Entón, iso, unha sucesión, vamos chamarlle, de zonas oscuras e zonas claras corresponde a un ano. A zona oscura corresponde á época da parada e a zona clara corresponde á época do crecimento. E, polo tanto, nós podemos contar, como se está facendo aí, eses elementos e saber a antigüedade. Xa é a primeira información que podemos ter dese árbol. Os datos máis modernos son os que están cara a Codia, os datos máis antigos son os que están cara a Cerna, non? E, polo tanto, a partir de aí podemos xa saber a edade do árbol. E incluso nun punto determinado, tamén o fundamental é que despois, cando se mide, se analiza polo miúdo, a densidade, a anchura de estas bandas van a depender do crecimento, é dicir, do clima. Entón, nos vai a dar unha información de como pode ser o clima, tanto desde o punto de vista da temperatura como desde o punto de vista da precipitación. Normalmente, claro está, unha árbore só non nos sirve, porque estas relacións que hai entre o crecimento dos aneles e as condicións climáticas están bastante afectadas por cuestións de contorno. Entón, o normal é ter un conxunto de árbores onde se fai esta análise, ver que hai coherencia na resposta, e a partir desa coherencia de resposta, por estudios que se poden facer de relacións, se pode establecer unha relación causal. Aquí temos unha información que se fixo para Galicia, unha reconstrucción a partir de aneles das árbores das temperaturas medias de xaneiro de Coruña. As temperaturas medias do mes de xaneiro na Coruña, como podedes ver, desde o ano 1000, prácticamente, desde o ano 1000 aproximadamente, 1050, non? Se poido, ou se intentou, non? Reconstruir como foi a temperatura de xaneiro. Aí podemos ver fundamentalmente dúas cuestións. Unha etapa de frío importante, arredor dos 1500, 1400, probablemente corresponde ao que lle chamamos a pequena idade do xeo, e despois, a partir xa do 1900, unha medra da temperatura que pode perfectamente relacionarse co incremento, digamos, do cambio climático. Non? Vamos chamarlle con a idade industrial. Non? Entón, aquí temos, por unha banda, como se fai este tipo de medidas proxy, e un resultado que pode ter interese para nós, porque pertence a Coruña. Outros dos datos tamén importantes son xa os que utilizan os sedimentos, e, sobre todo, o material biolóxico perenne, permanente, non destructible, que se acumula nese sedimento. Isto, por exemplo, refírese aos sedimentos mariños, que é moi importante en Galicia, porque falanos moito de como foi o clima do mar. Non? Entón, aquí temos fundamentalmente dous indicadores, os foraminíferos e as diatomeas. Non? Os foraminíferos, basicamente, utilizanse sobre todo no mar, son conchas de carbonato cálcico, polo tanto, poden resistir ben nestes medios. As diatomeas son silíceas. E o importante destes indicadores é que teñen unhas estruturas silíceas ou carbonatadas que poden permanecer moito no tempo. Se non cambian, por exemplo, claro, os carbonatos, se meten un medio ácido, destruense con facilidade, non? O sea, nos solos, evidentemente, as cunchas de foraminíferos non aguantarían, non? Porque nos solos de Galicia son ácidos e, polo tanto, aquilo destruirías. Pero, en cambio, nos fondos do mar, que non son ácidos, si poden aguantarme. Entón, que é o importante? Pois que, pola forma, podemos identificar facilmente, ou, vamos, con un pouco de entrenamento, a especie. Nos podemos identificar a especie simplemente pola forma destas estruturas, destes esqueletos que permanecen no tempo. E así, por exemplo, se pode chegar a construir o que se chama un termómetro biolóxico, como este que tedes aquí. Aquí temos exemplos de como son os esqueletos, non? De foraminíferos de ambientes tropicais. Aquí podemos ver como estas comunidades que están aquí representadas en esquema corresponden cada unha delas a unha determinada temperatura. Non? E, polo tanto, nós, se analizamos e facemos estatística das comunidades que nos atopamos ali, podemos deducir con bastante seguridade cal foi a temperatura na que viviron estes seres, non? E, polo tanto, a partir desa análise, nos podemos chegar a inducir cal foi a temperatura, pero tamén podemos sacar conclusións relacionadas
coa precipitación, etc., etc. O poli é outra cuestión tamén importante, ten permanencia, sobre todo, incluso en medios ácidos, poden permanecer moi ben, é unha das cuestións interesantes que temos aquí en Galicia. Aquí temos unhos análisis de poli dentro do Mediterráneo que teñen máis de 100.000 anos. Entonces podemos ver un pouco, por exemplo, os carballos, antes da última glaciación, como había, como desapareceron coa glaciación, como volveron a aparecer. Esta é a introducción realmente dos carballos actual que temos, non? Porque esta zona de puntos corresponde á densidade de polen de carballo. O resto é o resto das árbores que se poden contabilizar, que sobre todo son coníferas, non? E, polo tanto, nos podemos ter unha información de como foi a vegetación de acordo co análise do grau de polen, e de aí deducir, pois, por exemplo, como foi o clima. Aquí temos unha gráfica de como puido ser o clima en función dos datos dos graus de polen. Outro método próximo moi importante son os isótopos. Sobre todo o isótopo de oxíxeno que atopamos en auga, sobre todo no xeo, na auga sólida, é moi importante o análise da porcentaxe do isótopo de azoito, non? Entón podemos ver que a porcentaxe do isótopo de azoito, como temos aquí recollido, está moi ben relacionada, como vemos aí, ca temperatura. Por lo tanto, se nós podemos tomar un testigo de xeo a unha determinada profundidade en Groenlandia, por exemplo, a 20 ou 30 metros de profundidade, sacamos un testigo de xeo, analizámoslle a porcentaxe de o isótopo de azoito, en función destas curvas de calibración, podemos saber cal foi a temperatura nesta época. Ben, entón, con todo isto, nós o que temos diante é un coñecemento do que foi ou que poido ser o clima do pasado. Entón, a partir deste clima, máis ou menos histórico, que podemos recoñecer a partir destes métodos, entón, nós temos agora que proxectar de cara ao futuro. Proxectar de cara ao futuro facendo predicións. E facendo predicións que, en principio, non poderíamos comprobar de acordo co sistema, vamos chamar, co método científico clásico. Ben, este método, evidentemente, non o podemos aplicar ás nosas predicións.